A recente implantación de conservas Cerqueira e Stolt Sea Farm súmase agora outro gran grupo empresarial que próximamente se asentará en Rianxo. Trátase de Gealsa, que vende a adquirir a última parcela disponible de aproximadamente 30.000 metros cadrados. E podemos decir que, por fin, Rianxo irá en Rianxo. Levamos a gala o nome de Rianxo dentro da nosa marca máis senlleira e Rianxo sempre formou parte da historia e tamén desa boa veciñanza con Gealsa. Realmente, a compra destes terreos no polígono de Rianxo sigue sendo unha aposta de Gealsa pola comarca do Barbanza. Seguimos invertindo nesta comarca que nos veu nacer e que nos está vendo crecer durante as últimas décadas. Complétase así a ocupación do polígono rianxeiro que tras un despegue máis modesto comezou a consolidarse a partir do ano 2019. A realidade é que de 3 anos esta parte non só se materializou esta compra que hoxe anunciamos do 100% do parque empresarial, polo tanto, esgotamento do chan actual do parque, senón tamén, eu creo que é un salto tamén cualitativo pola cualidade, pola capacidade, por que as últimas adquisicións confórmana 3 grupos empresariais de enorme trascendencia para un concello como o noso e de enorme potencial polas empresas que adquiren ese chan. A operación de compra-venda levarase ao próximo Consello de Administración de SEA. A súa xerente destacou a boa colaboración entre administracións e público-privada para seguir consolidando proxectos empresariais coa vista posta xa na ampliación de chan industrial en Rianxo. Temos falado da necesidade desa segunda fase, evidente, nunca foi tan evidente como a hoxe, me consta que no Concello xa se ten dado pasos nese sentido, seguiremos falando e seguiremos traballando,